Vale. ¿Eh? Las cosas no me entero, no me enteré. ¿No se ha acordado de No, nada? no primero, no, acórdome, pero no primero, en canto me meteron auda, non estaba un... Entonces, houve uns días que non sabía máis que moverme, pero non podía. Xa. E despois, xa me fun recuperando. Pouco a pouco. Pouco a pouco. Porque quantos días botou no ingresado? Ingresado hasta 2 meses. 2 meses? 2 meses e 5 días. No, 8. Vim ayer. Ainda veo onte, deron ya alta onte, non? Sí. E fixeronlle, polo que vexo, así unha pequena festa, non? De en vida, vaya. Bueno, unha invitación, moi. Unha... Bueno, e agora como se topa, máis ou menos? Bueno, ainda... Ora vou camiñando, pero, bueno, hai dificultades ainda. Ajá. Dificultades, pero... Penso recuperar así pouco a pouco, así me dixeron. Moi ben.